Os alumnos do cuarto C fixemos un traballo sobre os planetas en sociais e entra tamén que explicamos por que hai noites e días. Eu tamén contribuín neste traballo, expliquei por que hai estacións, os diferentes climas e as tres capas interiores e Eu exteriores. expliquei a rotación que a Terra xira alrededor do Sol e a Lúa xira alrededor da Terra. Eu expliquei os diferentes desastres naturales na Terra, como por exemplo os furacáns e os tornados. En esta maqueta, para que veades a rotación da Terra sobre o Sol, e esta outra maqueta para que vexades as diferentes capas da Terra. Hoxe os vou a presentar a miña exposición de sociais. Expliquei a rotación da Terra e as diferentes partes, hemisferio norte, polo norte, hemisferio sur e o ecuador. Este é o meu traballo de ciencias sociais e expliquei como é a rotación da Terra e afecta nas noites e nos días. Eu, no meu traballo de sociais, expliquei algunhas capas interiores, como o manto ou a codia, e algunhas exteriores, como a atmosfera. Tamén fixemos outra exposición de sociais onde podemos ver a publicidade e como nos enganan para que compremos o produto. O meu compañeiro falou da publicidade e eu falei dos tres sectores, o sector primario, o secundario e o terciario. Eu falei do ciclo do consumo, que é a produción, o consumo, os residuos e a reciclaxe. Eu expliquei a enerxía, que é imprescindible en calquer casa. Pode ser renovable como a solar ou non renovable como o petróleo. E ahora, para rematar, hábitos de consumo responsable. Reduce, reutiliza, recicla e elixe produtos sostibles. E ata aquí o vídeo de hoxe.